moi boas, María. Hoxe traemos unha personaxe que xa coñecemos de outras ocasións. Coñecemos pois o primeiro título da colección, o libro titulase Mortiña, e unha primeira parte que saiu hai aproximadamente un ano. Falábamos hai un pouco, pois por defuntos, pois por aí debeu sair o primeiro. Este ano adiantaron un pouquiño. Que se prestaba un pouco para as datas, para as notas, non? Bueno, pois este ano adiantaron un pouco para ilo poñendo xa antecedentes. Neste caso, Mortiña, un curmán repugnante. Ui. Porque Mortiña vive en Vila Decadente coa súa tía Defuntiña, e a tía Defuntiña leva unha tempada que está moi ensimismada coas prantas. Ten unha edra que se chama Edra Falangueira, e entón pasa o día falando con ela. O cal quere dicir que Mortiña está un pouco aburrida, porque se solo vive con súa tía e a tía se pasa o día falando con Edra, entón, de repente, aparecen así, empezan a chegar invitados á casa, e un deles é precisamente un curmán seu, que se chama Dilber, pero que é un curmán un pouco repugnante porque protesta por todo. Misteriosamente, empezan a desaparecer, pois, primeiro a tía Defuntiña, logo algúns dos seus amigos que van de visita á casa, e entón, a partir de aí, aí, pois, ese misterio que transcurre sempre neses contos así, bueno, xa ves, titulándose Mortiña. Non vamos a desvelar o final, porque ademais é moi interesante. Teño que decir que a min, personalmente, gustanme moitos dibuxos. Os dibuxos de Mortiña, creo que ten unha moi boa aceptación. Claro, non só os dibuxos, sino incluso a propia historia, porque de entrada dis Mortiña, dis vai ser algo de medo, pero non, é quitarlle precisamente ese medo para ese os nenos. Medo, non, ese, o susto, tema, ese susto, é o unha, tema de... Mortiña é unha nena zombi, non? Entón, sí, cando sí, quere saque a cabeza, anda con ela, é quitarlle ese... Quitarlle ese lado oscuro e tenebroso que sempre lle damos a parte da morte. Sí. E ver que podemos facer, que ler un conto, é interesante, ademais eso, con misterio, a ver que pasa coa xente que desaparece. Ademais, hasta nos fala da edra, non ves? Da especie edra, sí, falangueira. Falangueira. Ten un problema esa edra, Sí, bueno, porque é unha edra moi especial que todos poden saber dela, máis crece. Máis pum, pum, pum. Bueno, pois, xa saben, Mortiña, un curmán repugnante, outra aventura desta nena zombi, pero moi, moi especial. Así que, María, a partir de que idade podemos lelo? Bueno, xa sabes que eu non son moi dada a poñer idades exactamente, pero bueno, eu creo que a partir dos 5 anos, ben. Pois xa saben, para todas as idades. Haberá que lerlo ou bueno, que o lean, pero... Pois, pero é moi agradable lelo, é moi agradable lelo. Así que aproveitamos, pois pequenos e pois maiores, xa saben, Mortiña, outra aventura.